O Maio Vintage terá un salto temporal e variedade de produtos a Boiro. A actividade máis que asentada no municipio celebrarase o vindeiro día 2. O Concello de Boiro prepara unha nova edición do Maio Vintage que se vivirá na Rúa Peonil do municipio o sábado 2 de maio. Esta iniciativa ten xa o seu oco fixado no calendario da localidade e este ano traerá novidades ao sumarse como colaborador o voluntariado Turbina. Este ano, o voluntariado de Turbina Especial colabora na organización do Maio Vintage aquí na Vila de Boiro. Principalmente imos a distribuir os lugares dentro de toda a Rúa Peonil onde se van a colocar as entidades colaboradoras cos seus postos e tamén os escenarios para os concertos e outras actividades. E tamén o mesmo día estaremos varias persoas dispoñibles para a necesidade que teña calquera persoa no momento de poderlle axudar. Ademais de desenvolver ao longo do día o Maio Colaborativo. Unha festa tradicional galega e ademais faremos os obradoiros para os rapaces. A Concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral, sinalou que se trata dunha das festas máis atractivas que se realizan no municipio. Unha das festas onde pasan miles de persoas durante todo o día por aquí, onde hai animación e onde hai colaboración tanto da Administración Pública, neste caso o Concello, e as asociacións culturais, como é a Asociación de Boirense de Empresas, e este ano damos a benvida ao grupo de voluntariado Turbina que van a integrarse na organización deste evento e, pouquiño a pouco, isto vai medrando e collendo forza. Creo, se non me falla a memoria, son 14 anos, ao redor de 14 anos o que se leva facendo esta festa, co cual está máis que consolidada e sabemos que hai xente de fora de Boiro que ven a propósito pasar este día de festa aquí no noso concello. As inscricións para os postos que queiran sumarse están abertas e os interesados poden anotarse a través do correo electrónico ideasamoreas@gmail.com. O ano pasado tuvemos alrededor de 75-78 puestos na calle Peonil. Tuvemos que ir medrando porque cada vez había máis xente que quería vir a expoñer aquí as súas obras, as súas cousas, ben sea de roupa, de bisutería, manualidades e incluso, sempre colaboran en este día Ámbar, que fai, con unha pequena obra durante o longo do día. E despois o que temos é dividida a Rúa Peonil con diferentes tipos de música ao longo de todo o día. Cita na que se involucran en gran medida o comercio e a hostalería locais, e artistas como Peter Punk, Jara Ortiz, Coro Cores, DJ Esteban ou DJ Toño Ferriros actuarán no Maio Vintage que se celebrará o vindeiro 2 de maio.